O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, afirma que coa intermodal de Santiago comeza a materializarse o novo modelo de transporte público do futuro, que está a vivir maior renovación dos últimos 40 anos. Así o afirmou durante unha visita ás obras da estación total da capital galega. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, afirmou hoxe que coa futura estación total, a capital galega terá unha única terminal onde conflúan os servizos de autobús, ferrocarril e taxi, ademais da lanzadeira cara ao aeroporto de La Bacolla. E comeza tamén algo importante, que é materializarse o novo modelo de transporte público en Galicia. Estamos co maior compromiso de renovación do transporte público dos últimos 40 anos. Estamos nada máis e nada menos que renovando e facendo unha reforma integral no mapa do transporte público de Galicia. E as estacións intermodais teñen moito que decir en este obxectivo. E estamos desenvolvendo infraestructuras axeitadas para garantir a intermovilidade e a utilización do transporte público. Feijóo fixo tamén referencia aos demais proxectos que están en marcha na capital galega, comezando polo proxecto da cidade de San Caetano, que ampliará as dependencias da Xunta ocupando o espazo da actual estación de autobuses, mellorará a atención aos cidadáns e suprimirá a necesidade de alugueiros. Citou tamén os traballos de integración paisaxística dos treitos urbanos da Ruta Xacobea. As ubicacións xa de máis da metade do solo industrial do polígono da Sionlla, a variante de Aradas e o edificio Fontán que pon o punto final á cidade da cultura. O presidente tamén afirmou que Galicia se está preparando para recibir o AVE coas estacións intermodais executadas, coa de Santiago, coa de Ourense, que xa está adxudicada, e na que as obras comezarán as vindeiras semanas, coa de Pontevedra, na que a unión entre estacións xa está deseñada, coa de Vigo, na que se está esperando o desbloqueo definitivo, e tamén coas de Lugo e Ferrol. A posta en servizo do tren de alta velocidade para Galicia, un antes e un despois tamén como país, como destino, como comunidade autónoma competitiva. O prazo de circulación en probas de este AVE está programado para finais do ano 2019. Sin dúbida, nos vamos a manter a exixencia leal con este goberno, do mesmo xeito que mantivemos co anterior goberno. Estamos convencidos de que este proxecto é un proxecto viable en prazos e é un proxecto que o único que fai é xustiza con Galicia, porque a Galicia chegará o 30 velocidade a finais do ano 19, cando leva en algúns territorios 20, 25 ou 30 anos funcionando. Por último, lembrou as actuacións que ainda están pendentes na capital galega. A depuradora que Santiago necesita, un enlace orbital que cuso impulso lle pedirá Feijóo ao ministro de Fomento e a finalización da autovía entre Lugo e Santiago, da que algúns tramos están en execución e outros xa finalizados.